A empresa Elnosa inicia un proceso de expediente de regulación de emprego. A compañía vende convocar os representantes dos traballadores no día de hoxe a unha reunión para comezar dito proceso. O 7 de decembro será o día no que se constituirá a mesa negociadora. Nos, nese ERE, vamos, a abrir unha negociación, como dixemos, en varias ocasións. Hai unha cantidad de xente que ten unha edad, próxima a jubilación, e vamos, negociar e intentar que esa xente sea que se vaya nas mellores condicións e que todo o mundo teña oportunidades. Tema de licencia ambiental integrada, pois, pero que a empresa cree que antes do 11 de diciembre vai estar a autorización ambiental integrada. Vale. Dende o comité de empresa teñen claro que seguirán loitando ata o final para que el non se continúe a súa labor na ría de Pontevedra. Pero non nos resignamos, vamos a seguir aí, vamos a negociar este expediente de regulación de empleo. Creemos firmemente que el Nosa ten futuro. O que queríamos nós é que tuvera futuro para toda esta plantilla que ahora mismo, que a día de hoxe somos, creo que 65 personas fijas, entre eventuales, pero eventuales hai moi poucos. Merece un empleo como que actúen, como que teñen el Nosa, xa que, defenderon, non? 10 persoas dunha subcontrata non se lle vai a renovar o contrato. Dende Comisións Obreiras non comparten que a empresa non contemple unha suspensión temporal de contratos. Por que razón decimos isto? Pois porque si efectivamente, como sigue dicindo a empresa, non está desbotado a posibilidade de que se produza un cambio tecnolóxico e, polo tanto, de continuar coa actividade industrial da empresa, pois podría ser razonable que non houvese unha desvinculación dun número de traballadores que habrá que ver no marco da negociación, e que, para que non se produza esa desvinculación da empresa, pois eso se solucione a través dunha suspensión temporal de contratos, que habrá que ver como se articula tamén en función da proposta que presenta a empresa, que nestes momentos desconocemos, non? A empresa, de momento, non informou a canta xente meterá no ERE. O día 7 informarán desta medida e, dende o comité, creen que fai falta persoal, pero chegados a este punto, sentaránse a negociar para poder chegar ás mellores condicións. O hipoclorito seguirá facéndose igualmente ata novo aviso dende a empresa Elnosa.